Moi boas noites, señoras e señores, e benvidos a esta nova edición do Semanal. Unha vez máis, os reporteiros percorrerán neste programa camiños ben distintos, desde a ledicia ata a tristura, desde o noso país ata a información máis salientable que sucede a milleiros de kilómetros. Desde a tensión creada esta semana polo posible retraso das autovías en Galicia ata ese ambiente tremendo de Antroido que xa se respira por todas partes. Voulles adiantar a xiña esos e outros contidos salientables no seguinte sumario. Non remataremos así porque o ton da semana que entra é ben distinto, con el queremos marchar ata o martes de Antroido. Os reporteiros do Semanal estiveron nos preparativos dos felos de Maceda, asociados a eses peliqueiros, cigarróns e pantallas que encherán moitas vilas de Galicia nos próximos días. Cambiamos radicalmente de asunto con cuestións máis esperanzadoras. Maceda é unha pequena vila preto de Ourense que celebra, como en moitos sitios de Galicia, o Entroido con paixón. Esta vila de 3.000 habitantes prepara con moita antelación os carnavais que teñen como figura protagonista o felo de Maceda. Os felos de Maceda, asociados aos peliqueiros, cigarróns e pantallas, proceden todos dunha mesma proximidade xeográfica que se estende a outras zonas máis occidentais da provincia de Ourense. Felo significa máscara, é efectivamente unha máscara de madeira construída por artesáns para gozo e ventura no Entroido das terras da Limia. Chega o Entroido, co seu reino efímero, pero intenso. Tamén se albisca a primavera nas chairas de Maceda. Vístese o felo para amedrentar os nenos e asustar as mulleres. Hai felos grandes e felos pequenos. Naceu o felo hai moito tempo, ninguén sabe cando, nas ladeiras da Serra de San Mamede, aínda nevada. Di deles a tradición que se vestían para que fosen identificados cos animais que eran a súa fonte de vida e riqueza. Outros din, ficais os máis maliciosos, que eran utilizados polos condes para cobrar os impostos, ou xusto o contrario, eran os felos os que ridiculizaban os recaudadores de impostos. Para ir disfrazado de felo hai que ser solteiro, e nunca muller. As máscaras, din, representan a virilidade máis exacerbada. Percorren as aldeas e invaden despois Maceda. Esta transmutación dura máis de 2 semanas. Se hai algo que identifica o Entroido é precisamente a máscara. En Maceda leva o nome de carauta. Manuel Silva leva moitos anos fabricándoas na aldea de Vilar de Cans. Eu empecé hai moitos anos, que fixen a primeira hai moitos anos, pois sería lá por o 50, do 50 ao 52. Tiña sobre 17 anos, e fixen a primeira porque fóramos a Limia por uns traxes e tal, e despois, pois, claro, eu tamén gustaba meter un traxe. Entón, escollín e empecé a fazer a carauta. E fíxena, xa non me acordo nin que modelo, pero parecida àquelas,
as que trouxemos nós, que é este tipo. Parecido, porque agora as de Laza e as de Virín por aí levan isto todo rafio, eu podía quitar, pero bueno. Entonces este modelo é daquelas que trouxéramos nós, de aí donde máis ben donde a Vilar de Barrio. Pero eu xa non puña para aquí os tíos o case, dereita. Agora esta, según aquela madeira ya teño así, pois esta, puño a chapa, clavo, fago as voltas, e despois é cando isto xa está preparada, para as 15.000 pesetas, que é un regalo, A carauta rematada leva un animal pintado. A parte superior péchase cun pelexo que cae polas costas e pode ser de raposo ou lebre. Algúnas teñen bigote negro con boa nariz, con sonriso e dentamia retranqueira. Esta máscara ten bastante similitude cos peliqueiros de Laza e os cigarróns de Verín. A proximidade xeográfica e a tradición do Entroido están íntimamente ligadas cas terras do Támega. Estes mozos, veciños da aldea de Tioira, van a vestirse de celos co ritual que caracteriza a cerimonia. É unha tradición que se repite cada ano. Bueno, pois isto poñemos unhas medias negras e por encima das medias un calcetín blanco. Logo poñemos unha camisa blanca e de seguido poñemos o pantalón. Como se chama o pantalón? O pantalón, bueno, pois é un pantalón blanco, leva unhas puntillas, en cada puntilla leva un perillo. Por debaixo das puntillas suele levar uns flecos verdes ou amarillos para destacar o pantalón. Despois do pantalón ese, pois collemos e pomos unha faixa por riba, que ao mesmo tempo de que nos protege sujeta o pantalón. Despois desta faixa, pois pomos unha sábana ou unha colcha envolvéndonos ben envolvidos e ben apretados. Ao principio apretan un pouco, pero ao ir andando vai afloxando. A tradición do Entroido en Maceda invita a que sexa nai a que faga de costureira e prepare o seu mozo. Compramos a tela, primeiro montamos o que é o pantalón, despois compramos lana, montamos os adornos eses que van para baixo de lana, depois facemos as puntillas, os perillos e rematamos o pantalón. Depois empezamos coa chaquitilla, primeiro faz a chaquitilla e despois montase os adornos que leva. Iso quanto pode costar? O facer o traxe, o sea, todo. Por nós estes calculamos que sobre 100.000 pesetas máis ou menos é o que... Sin contarnos o tempo que se perde, nin a mão dobre, nin eso. O tropel exhíbese pola aldea de Tioira, compre o rizo, dá volta ao cruceiro e despois invade a vila de Barullo. Ata o martes ninguén poderá dormir en Maceda. Vostedes que fan no carnaval? Que fan? Pois divertímonos, bailamos, No, disfrazamos. dígalle que bailar non bailamos. Nós miramos a quen pasa. Nos miramos, sí. A quen pasa. Os disfrazados, os que non son disfrazados. Miramos, estamos de mironas, contemplando o panorama. Eso. E antes que facían? Antes, Cando antes... éramos de verdade, bailábamos Bueno, e disfrazábamos e facíamos todo o que había que facer. E que preparan de especial para estes días? Por especial, mira, o domingo é o día do cocido. E o martes, cordeiro, o cabrito, O que sea. E o lunes máis pasajero. A mellor uns grelos con os huevos. E é verdad, e é verdad. Claro, que é verdade, que está ben comido. Por a miña casa facemos así. Maceda, vila tranquila e agrícola,
agradece un cambio no seu ritmo e non espertará ata o mércores que ven. Os felos de Maceda, como o botón demostra, no semanal dunha semana que está xa recuberta de antroido sen remisión. Que a disfruten, señoras e señores. Gracias, como sempre, por seguiren connosco. E xa saben que temos unha nova cita aquí o vindeiro sábado ás 11. Boa noite e mellor antroido.